podais. Non é necesario tratar así. Non penso permitir. Ademais, por que me obrigan a entrar aquí? Un sitio tan extraño. E que empeño facerme pasar por eses corredores tan lúgubres. Case caio varias veces da velocidade ca que me facían andar. O trote, trouxeronme o trote. Todo escuro. E agora este lugar tan raro. Que será isto? Un almacén? Unha sala de espera? Pero de espera de que? Eu non teño nada que esperar. Coido. Non sei se será mellor que marche daqui. Este lugar non me dá ningunha boa espiña. Claro que o mesmo me volven tirar aquí dentro. Con máis forza se cabe. Ou me fan algunha cousa mala. Non. Parece que querían que estivera á espera. E iso é o que vou facer. Total, non me custa nada esperar. Extraño sitio, sí que é certo. Nunca estivera nun lugar tan especial. E mira que estiven en lugares raros na miña vida, porque as naves esas que fan agora para as feiras non son sitios precisamente confortables. E que dicir das feitas de bloque Uralita? Non diso mellor non falar. E todo isto tan escuro, tan tétrico. Marcho agora mesmo! Non vai a provocalos. Víase que estaban moi decididos, moi seguros. Mellor espero. A verdade é que a xente decidida e segura me dá un pouco de medo. Nunca se sabe onde poden chegar. Dano non me fixeron ningún, pero eran tan imperiosos que non vai a ser. Se aí hai xente, moita xente. Ai, síntome millor. Crin que estaba soa pechada aquí neste lugar á espera de non sei que, pero somos moitos os que esperamos. Iso tranquilízame. Non hai nada que tranquilice máis que ser moitos, aínda que non se saiba que facer ou para que se está nun lugar. Somos animais de manada, de rebaño. Sempre fomos. É inútil preguntarlle se saben por que están aquí. Ou que vai pasar agora. Xa vexo polas súas caras que non o saben. Pásalles o mesmo camín. Estamos á espera. Pero de que? Dá igual. Sempre se espera algo que non se sabe moi ben o que é. Xa vexo que tamén lles obrigaron a entrar aquí. Seguro que a empuxós, como a min. Están empeñados en pecharnos a todos aquí como se isto fose... non sei.
un curro ou un almacén. Non se extrañen de que lles fale, e moito menos de que me entendan. Tampouco pensen que son especiais porque eu lles fale. Hai moitos casos de xentes que escoitan falar a outros e mesmo lles entenden. Non é que sexan casos moi estendidos, pero non se poden considerar excepcionais. Eu, sen ir máis lonxe, traballei, fai algún tempo, para unha persoa a quen lle falaban as cousas. Si, xa fai algún tempo porque foi o primeiro para quen traballei. Logo, por sorte ou desgracia que nunca se sabe, tiven que traballar para moitos outros, ata que me enviaron, ou mellor dito me obrigaron, ou máis mellor dito me empuxaron, ou moito máis mellor dito me arroxaron aquí, onde a verdade non sei para que estou. Vamos, para que estamos, nin que esperamos. Pois para o primeiro para quen traballei chamábase Alberto de Sabres, un home a quen, como xa dixen, lle falaban as cousas, comezando polo seu cabalo. Un cabalo que lle marcara un procurador, un tal Abeledo. Si, estaba eu mesma perto do lugar e o vin cos meus propios ollos, ou se queredes o vin cos meus propios oídos. Foi unha tardiña de verán. O amo deulle a Moro, o seu cabalo, unha merenda de erva fresca que xa quixera eu para min, pero comigo non tiña esas delicadezas. E despois sentouse no cepo de partir a leña a ler o xornal. Sentouse o amo, quero dicir. Moro, o cabalo, que lle puxeron ese nome porque sei que era unha mistura de mourisco e percherón, merendou. E pasou a cabeza por derriba do ombreiro dereito do amo e con voz humana preguntoulle: como vai o mundo? Sí, señor, así mesmiño. Ese foi o comezo das longas conversas que durante varios meses mantiveron o meu amo e o seu cabalo. Falaban de política, das contribucións, de como foran os prezos da derradeira feira de Noia, e de bodas, e de defuntos, e de que sei eu, que algunhas cousas das que falaban non llas entendía, aínda que os oía ben clariño. Un día o cabalo dixolle ao amo que non gustaba que lle chamase Moro. Mira ti, é que millor sería que lle buscase un nome máis decente aínda que fose francés. A verdade é que se fose francés moi decente non podía ser. O amo foi consultar cun mestre de muros moi amigo seu, e este díxolle que lle chamase o seu Moro simplemente como lle chamaban os cabalos en Francia, que lle chamase Cheval. A Moro pareceulle ben, aínda que murmuraba que o nome deberan seguir dous apelidos. Por imposición do cabalo, que para min estaba collendo moitas ínfulas con aquelo de que falaba, como se fose o único no mundo que falaba. Pois por imposición de Moro, perdón, de Cheval, o amo foille dicindo aos veciños que o seu cabalo xa non se chamaba Moro, senón Cheval, e que fixesen o favor de tomar nota do cambio. A todos os efectos, engadía polo baixo Cheval. Pasando os meses, Cheval íase amosando moi vivo de xenio. Celábase de que o amo falase coa xente sen estar el diante, de que lle asubiase o cantirol e de que lese o xornal en voz alta a muller, que non sabía ler. Dabonde fas con dormir con ela? Comentaba Cheval desgustado. Ia cumprirse un ano dende a primeira conversa do amo co seu cabalo, cando un mediodía, regresando do muiño cargado con 2 sacos de fariña e outro de farelo, Cheval parouse na ponte e díxolle ao amo con voz grave: vai facer un ano que nos falamos, e se queres que sigamos comentando o mundo, tes que prometerme que de agora en diante só vas falar comigo. Despois de todo, son o único cabalo da provincia que fala co amo, e non me fío da túa palabra que máis dunha vez xa che escoitei contar algunha mentira. Tes que facer un documento, se non o fas, calo para sempre. O amo quedouse abraiado, e eu, que estaba perto deles, igual.
Non lle non debía parecer nada doado consultar este asunto cun abogado. O abogado seguro que o tomaba por tolos, entraba no seu despacho explicándolle que falaba co seu cabalo cheval, e que este quería un escrito no que declarase que só falaría con el, e que se entendese por señas co resto dos galegos. O amo volveu a Muros a visitar o seu amigo o mestre. E este díxolle que escribira calquera cousa nun papel de barba, que era seguro que o cabalo non sabía ler. Quen sabe que non sabe ler? Dixo o amo, cheo de razón. O mestre, en papel selado de 3 pesetas, escribiu unha declaración xurada na que o amo se comprometía a non falar coa xente se non era co permiso do seu cabalo cheval, denantes coñecido por Moro. Asinou e rubricou Alberte de Sabres. Cando chegou a casa co documento e amosou a cheval, este fixo como se o lera por 2 veces. Moi ben, agora tes que levar o rexistro. O amo quedouse coa boca aberta mirando para o cabalo. O rexistro! Coñezo o procedimento. Lémbrate que fun cabalo dun procurador. O amo pasou unha temporada coa declaración xurada na man, subindo e baixando polos camiños, sentándose nun chanto ou arrimándose a un carballo. Debía estar pensando no chollo, sen saber que facer, se ir ao rexistro de Noia ou non. E mentres o cabalo non lle falaba, e ollaba para el de esguello. Pero non quedaron as cousas aquí. Un día, cando o amo saía da súa casa comigo para levar o Prado a Moro, agora chamado cheval, e ao poñer pé no camiño decatouse de que esquecera o paraugas, que o tiña colgado tras a porta. O amo tiña 2 paraugas. Un novo mercado en Santiago nunha tenda do Preguntoiro, que só o sacaba cando non chovía, ou para ir a consulta de médico, ou de abogado. E outro vello que era o que esquecera, e era o propio para cubrirse nos días de choiva. Descolgou o amo o paraugas vello, e vai este a subiou, dixo: "Cuidado que me esquecías, home." Si, tal como o conto, dixo iso ou algo parecido. O amo non lle dou importancia ao asubío do paraugas vello e puxose sen máis camiño do Prado. Pero polo camiño ia rumiando sobre o asunto, que así me fun enterando eu. Pero aquel asubío do paraugas foi o anuncio doutros asubíos do propio paraugas e doutros obxetos propiedade do amo. Por exemplo, estaba sentado aos pés da cama dubidando se calzar os zapatos de goma ou os zocos, cando estes asubiaron. Dicían algo así: "A ver se nos das gastados, home." Porque o amo levaba un tempo preferindo os zapatos de sola de goma aos zocos. Sentado á mesa, decidindo se sería mellor comer os callos con culler ou con tenedor. Isto aconteceu cando ia a feira de Santiago, nunha taberna da Rúa do Franco, que fora a ver se me colocaba por unhas pesetas. A cullera subiu o amo e este interpretou: "Con cuchara máis se acapara." Recollo, a culler falaba en castelán e en verso. Moito matinou o amo de todo isto no camiño de regreso a casa. Matinaba en voz alta, falando consigo mesmo como os tolos. O amo parecía obsesionado, que xa só falaba das cousas que lle falaban con asubíos. Chegou o día no que non podía tomar libremente unha decisión calquera, que todas as cousas lle asubiaban. Asubiáballe unha cadeira dicíndolle que se sentase noutra parte, e o reloxo de pulseira que non quería que mirase nel tantas veces que hora era, e un día subiaronlle o riso e outro o estómago, pedíndolle arroz con leite. E mira ti que casualidade, que a véspera lle dixera o amo ama cando ían para a cama: "Moito tempo hai que non me das arroz con leite." E disto son testemunha directa, que o escoitei desde a corte, que estaba xusto debaixo do seu dormitorio.
Asubiábanllo amos caixós da mesa, que os abrise con máis cuidado, e a navalla, que quería ser afiada, non daba tendido tanto asubío. Hasta un día o ouriñal espertou ás 3 da mañá. «Sei que queres amolarme mexendo deshora!» Contounos o amo o día seguinte. Comezou a matinar en ir ao médico para que lle recetase algo que non lle deixase oír asubiar as cousas. Pero coidou que mellor sería darlle algunha menciña as cousas para que deixasen de asubiar, que era o propio. Pero non ia levar ao médico o paraugas vello, o estómago, as culleres, as cadeiras, os caixós da mesa, os zocos, o ouriñal. Pronto comezaron a asubiarlle tamén as persoas, cando estaba de costas a elas. A súa muller, o seu curmán Venancio, aínda ían a peor os asubíos. Estaba falando cun amigo e por baixo das palabras da conversa viña suave, suave, un asubío. Decidiu taponarse os oídos e que quen quixese falar con el, que o fixese por señas. Pero aconteceulle entón que quen asubiaba era el, dentro del mesmo. Sentía o asubío paseando pola cachola. «Onde deixaría a boina?» E así que daba co asubío que preguntaba pola boina, viñalle de seguido outro, que era a resposta da boina. «Estou derriba da cómoda!» Púxose como tolo, zurráballe as cadeiras, tirou o paraugas ao río, cuspía nos caixós da mesa, botou os zocos no pozo e a navalla e todas as culleres que había na cociña. E cando calmaba algo, poñíase a asubiar por dentro ordenándose a si mesmo. «Ch, silencio! Ch, ch, caladiño, home! Ch, ch, silencio!» Pero non lle serviu de nada, e tiveron que leválo a descansar unha temporada a Conxo. E a min, na primeira feira que atoparon, deixáronme por 4 reás. Non sei por que lles conto todo isto. Seguro que a miña vida non lles importa nada. Pero non sei que me dá estar aquí, calada, esperando. Ademais, esperando non sei que, pero esperar estáche claro que estamos esperando algo. Gostaríame volver fora de onde veño, pero seguro que non me deixan sair daqui, que cando me meteron neste sitio parecían moi decididos a que quedara. E a verdade, eu nunca fui moi rebelde, mais ben sempre fixen o que me mandaron. Si, fun sempre moi mansiña e ben mandada, e non vou agora contradicir o meu xeito de ser. Un pouco intranquila sí que estou, a verdade. Pero, en fin, continuaremos esperando. Eu sempre esperei moito, e sin saber por que nin o que esperaba. Pero a verdade, sempre doutra maneira. Esta situación aquí, todos nós esperando. Sinto unha extraña sensación, unha especie de arrepío. Nós non fixemos nada malo. Ou si? Ben, eu non fixen nada malo. E coido que vostedes tampouco non aparentan malvados. Verdadeiramente gostaríame ser algo máis rebelde, non conformarme sempre co que me pasa, ir así aos sitios onde me levan, sen pensar, sen poñer a máis mínima resistencia, obedecendo os que mandan pola súa razón de que mandan, obedecendo sen pensar, só obedecendo. Pero non sei, non son capaz de evitalo. Sempre remato deixándome ir. Non lles pasa igual a vostedes? Debe ser cousa da natureza. Cada un é como é, e nós debemos estar feitos para aceitar a autoridade sen cuestionala. Quen manda, manda.
A miña vida até agora foi un ir de amo en amo cumprindo coa miña obriga e facendo o que me ordenaban, sen rechistar nen protestar. Vamos, sen cuestionalo siquera. Sae un da súa casiña e volve ou non volve. Eu sei, e non sei se volverei. Vostedes están seguros que volverán? Parece que pecharon moi ben todo. Quero dicir todas as saídas. Os lugares así prodúcenme fame. Non teñen fame. Eu sí, unha pouca pero insistente. Sempre levo algo, non sei, por precaución. Desculpen, gustan? É un alimento moi completo e ten unha vitamina desas do abecedario, A ou B ou F. Posiblemente teña varias. Vamos, que prácticamente é un complexo vitamínico. Tamén teño disto. É máis indixesto, pero tamén quita a fame. Non están mal, un pouco pochas, pero déixanse comer. Sinto a espera, pero teño que comer moi a modiño, senón sénteme mal. E se por un casual na comida vai algo semellante a carne, un verme, por exemplo, entón xa non fago a digestión en varios días. Que lle vou facer? Son así, vegetariana radical, pero non por convencemento, senón por constitución. Este tipo de alimentación favoreceu moitos sucesivos amos que tiven, porque non gastaban nada en alentarme. Con calquera cousa verde que dera ao prado, xa resolvían a cuestión. Claro que hai amos e amos. O segundo amo que tiven chamábase Xosé Regueira, e era un home moi estudiado. Aínda que lle tiñan aquela todas as cousas que voaban, mesmo os paxaros. Levábame no autobús de Novagildo a Andión, un bello autobús que percorría as feiras e os mercados. Moitas veces ían no vehículo máis animais que persoas, non suposto de que algúns animais non sexan máis persoas que algunhas persoas, xa me entenden. Levaba porcos do Cordelo de Ceba, cuxiños, xatos e por abril e maio, años e cabritos. A Novagildo, o condutor ou chofer, como prefiran, do autobús, puxéranlle o nome de Novagildo, aínda que a verdade é que na pila bautismal deranlle o nome de Leovixildo. Pero do rexistro e máis a familia entenderon Novagildo, e con ese nome andivo polo mundo, segundo el mesmo contounos. Xa dixen que a Xosé Regueira lle facía poñer mal todo o que voaba, foran animais, persoas ou cousas. A razón desta doenza, segundo un eminente médico estranxeiro, que por ser en estranxeiro era moito máis eminente se cabe, un tal doutor Freud. A razón desta doenza, dicía, estaba nun soño. Sí, así como sona, nun soño. Parece mentira, pero así son as cousas. Bótaste a dormir que é cando máis sosegado parece o mundo, e sen podelo remediar entranche polo sono os males todos. Nas múltiples viaxes no autobús o amo contounos a súa historia. Mais ben contou ya Novagildo. E eu, como teño orellas,
Escoiteina. O amo tiña un soño que consistía en que aparecía carón da súa cama un home con barba, o cal facía erguerse e levaba o encoiros a voar con el por riba de sobrado. Cando Xosé Regueira ia máis feliz voando da man do home da barba, este deixaba o caer, e caía mesmo de riba da cama. A caída era verdadeira, pensaba Xosé, porque o golpe espertaba a Florita, a súa muller, que dormía a carón del, e porque por 3 veces rompeuse a cama con aquel aterraxe violento. Co tempo o amo foi deprendendo a non caer de golpe, senón planeando, co cal entraba moi suave na súa cama que non volveu romper. Iso sí, o planear custaba o seu, que despois de pousar espertaba suorento e case sen respiración. E este soño duroulle algún tempo, e despois desapareceu para sempre. Pero a Xosé quedoulle ese aquel coas cousas que voan. Unha vez, xa sendo algo vello, e despois de estudiar moito nos libros, que tanto estudiou que as xentes lle pedían que escribira cartas, e mesmo algunha poesía, que tiña especial facilidade cas rimas. Ben, pois sendo xa vello, un día, a caída dunha serán, que estaba sentado á porta da casa liando despaciño un cigarro, apareceron correndo Manuel Páramo e a súa muller, e contáronlle moi asustados que estando botándolle un feixe de ervas vacas e a muller apolirando as galiñas, del ambos oíron un asubío mesmo derriba das súas cabezas. Miraron para o ceo, a ver de onde viña aquilo que pasaba de asubío a trono, e viron pasar voando nunha banqueta a señora María de Fontes, que era coñecida pola voadora de Serantes, aínda que ninguén sabía de onde lle viñera o alcume, pero ben sabía que era acertado, que a señora María voaba. E Manuel e a súa muller correron a darlle o parte ao amo, que sabían que era moi mirado nas cousas de voar. Non sabía que fose meiga. Foi o comentario do amo, que co tempo fixose algo prudente, recomendándolle a Manuel e a muller que calasen o conto e non se metesen na vida de ninguén. Cada quen gaña vida como pode, sentenciou. Pero o día seguinte o amo chamou a Manuel Páramo e contoulle que aquela noite despertara soñando coa señora María de Fontes e que el con iso do soño sempre atinaba e que se lembrara de que a tal morrera facía polo menos 3 anos e que vindo de Santiago no autobús de Novagildo cruzárase coa xente que viña do Cabodán. Estando os dous falando deste asunto, escoitouse outra vez o asubío moi forte que durou ben os seus 5 minutos. Esta tola sei que quere levarse os nosos tellados, dixo o amo. E a verdade foi que non deixou ningunha mazá nos maceiros. Algunha das mazás papeinas eu, que non sei que me dá velas estragadas polo chan, e gosto moito desa froita. O amo, o señor Xosé Regueira, foi visitar a un amigo que era fogueteiro e encargoulle 4 bombas de palenque as máis potentes que fixera nunca. O amo e máis o Manuel montaron garda coas bombas na man e a mecha presta, agardando que pasase voando María de Fontes sentada na súa banqueta. Choveu 4 días seguidos, e logo escampou, e veu un día fermoso e soleado. De hoxe non pasa, dixo o amo. E así foi. Eran as 6 dadas cando se escoitou o asubío interrompido de cando en vez por uns tronos xordos que metían medo. María de Fontes viña polo aire como a primeira vez que a vira Manuel Páramo, sentada na súa banqueta. O amo soplou no cigarro de acarto e prendeu lume na mecha das bombas de palenque, unha tras outra. Pois, como se ve, co tempo, collera moita experiencia no tratamento das cousas que voan. Foron 4 enormes estoupidos seguidos que deberon escoitarse no Ferrol. Oíuse un grande berro, e medio minuto despois caeron diante do amo e Manuel e as súas asustadas mulleres unha zapatilla colorada e 2 moedas de 20 duros. Todo un capital para aqueles tempos. Ben mirada a zapatilla resultou que estaba chea de plumas de corvo. O amo e Manuel decidiron enterrar a zapatilla no monte e repartir o capital. Pero aquelas moedas de 20 duros estaban enmeigadas,
Pola noite saían de onde as tiñan guardadas e andaban polo aire, petando contra as paredes ou chinchándose elas mesmas nas lousas da cociña. Na casa do amo romperon un espello e na de Manuel 6 copas que había no aparador e que lle tocaran nunha rifa en Ordes. Despois da noite de farra, as 2 moedas volvían moi humildes ao lugar onde as pousaran os seus novos donos. «Hai que cambialas», dixo o amo. E foron a Betanzos no autobús de Novagildo e almorzaron ben, con remate de café e copa. Pero ao ir pagar, o taberneiro deuse conta de que aquelas moedas eran falsas e enmourecían canto máis as miraba. Foi unha vergoña para o amo e Manuel. Tiveron que contar a historia ao brigada da Garda Civil. Este pediulle aos 2 amigos que lle regalaran as moedas falsas, que non lle servían para nada, e ademais quitabaos de disgustos como aquel. Pero o día seguinte, cando a brigada de bandito llas amosou o cobrador de contribucións, resultou que eran legais. Somente se facían as falsas cando as querían cambiar. De aí ven o dito de máis falso que a moeda falsa. Pois, como se ve, a moeda falsa é falsa e ademais faise a falsa. Non escoitaron un ruido? Como un berro xordo e breve. Non se ve nada. Segue sendo todo escuro e lúgubre. Non sei, alá ao fondo parece como unha luz moi lene. Non, trabuqueime, non é nada. Comezo a sentirme moi intranquila. Esta espera tan prolongada angústiame. Esta espera de non se sabe que. Non oíron, agora sí. Foi un berro afogado. Ai, que estará pasando aí fora? Non están asustados? Ándame na cabeza o que pasará aí fora. Cando me trouxeron ata aquí, empurrándome cun pau moi longo. Vin ao fondo como uns corredores. Nun deles víanse como unhas sombras, como se houbera moitas como a min, pero inmóviles. Sí, inmóviles, pero que eran transportadas mecánicamente. Sí, mecánicamente, cabeza abaixo, como colgadas. Ai, estou sentindo un arrepío querer recordar. Toda a vida traballando para rematar aquí. E traballando ben. Sí, na miña vida houbo de todo. Traballo o que máis. Pero tamén houbo amor. Ou que pensabades? Ben, supoñendo que aquilo fose amor. Foi na feira de Santiago. Non, coido que foi na de Lugo. Non, debeu ser na de Mondoñedo. Ben, é igual. Foi nunha feira. Estaba eu distraída ollando para o xentío, que iso entretén moito, cando sentín a mirada de alguén sobre o lombo. Coñecen esa sensación? A mirada de alguén sobre o lombo facendo tac, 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 igual que se chamasen. Volvínme o vin,
Era enorme, cadrado, potente e impresionante. Un verdadeiro semental, deses que son tan apreciados, tan admirados por todos. Seguro que foi primeiro premio en máis dun concurso e miraba para min, cunha desas miradas cálidas, prolongadas, repletas de expresión. Meu Deus! E eu ali, paralizada, sen saber que facer, se mirar, se baixar a cabeza, se ir onda ele e dicirlle: sí, eu tamén, atrapada sen poder desviar a atención, hipnotizada. E el insistindo con aqueles ollos grandes, redondos, como dous faros. Ás veces toda unha vida está concentrada nunha mirada. Levárono da feira, e conforme marchaba seguía mirándome, a min se me electrizaba toda a pel. Nas seguintes feiras as que fun buscaba obsesionada aquel prodixio da natureza, pero non o atopaba. Durante aqueles tempos me tardaba a ir á seguinte feira, buscaba excitada e como non o atopaba, quería inmediatamente marchar. Perdía todo o interese por estar ali. Sen el non tiña sentido nada. Só quería ir a outra e a outra feira para atopalo, para volver a sentir no meu corpo aquela mirada embriagadora, aquel sentimento de frenesí que me invadía cando el miraba para min, cos seus ollos cheos de preguntas e respostas. Nunca máis o atopei. Pero estou convencida. Aquilo foi o amor. Non pode ser outra cousa. Eu sentín o amor unha vez na miña vida. E cando o recordo, aínda volvo a ser feliz. Traballei en moitas casas e coñecín a moitos, pero nunca máis volvín a ter ese arrepío. Nunca máis volvín a sentir ese sublime magnetismo nunha mirada, nin a atopar o universo enteiro pechado nuns ollos. Pensedes que traballei sempre en casas de xentiñas humildes? Non, tamén traballei en casas de xente principal. Mesmo traballei na casa do señor bispo de Mondoñedo, unha casa moi ben surtida e moi ben servida, que debíamos ser 6 e ás veces 7 a traballar, iso sen contar coas persoas que naquela casa vivían. Estaba Anxeliña de Prado, a irmá do señor bispo, que quedou a naniña e só se dedicaba a facer bordado. Era moi redonda de cara, moi graciosa sorrindo, tiña os ollos azuis e toda ela era moi ben feita, e moi saída de peitos para a súa talla. Era raro que fora a nana, porque o seu irmán, o señor bispo, era un home moi alto que falaba polo ese. Pero tiña moi mal xenio. Non a deixaba ir traballar as leiras, nin sequera chegar a erva ao prado, iso que tiña unha pouzada xeitada a súa pequenez. Por todas as labouras da casa tiña o planchado e moxila cabra. O señor bispo quixo que Anxeliña deprendera bordado e mandou na Lugo, onde a ensinaron a Singer. Tiña moitos encargos de veciñas, sobre todo das mozas que ían casar e estaban facendo o equipo. Medrara moito a súa fama de bordadora e ata de Lalín lle chegaron clientes. Pero cando eu a coñecín, o que máis bordaba eran panos para morto. Pero ese eche outro conto. Estaba tamén na casa Padín de Carracedo, casado coa sobrinha do señor bispo, a señora Consolación. Moito enfadaban o señor bispo os negocios que Padín se traía. O señor bispo era de xenio bravo, pero Padín e as súas trangalladas sacábano do seu natural. Padín era torto do ollo esquerdo, que estando de vareo das castañas, veulle un ourizo a el. Andivo algún tempo cubrindo o ollo cun parche de badana moura e logo con unha especie de cuncha de pasta de cor rosa.
Un oculista da Coruña dixolle un día que xa tiña ollo ben curado, e que era cousa de pensar nun de cristal, que os había alemáns, que eran moi bons e nada caros. Chegada a ocasión e tendo na carteira o diñeiro que gastar no caso, Padín volveu ao oculista a escoller o ollo de cristal. Habíaos de todas as cores, cada un na súa caixiña, e o oculista sinaláballe un que era do mesmo corido do ollo que quedaba, castaño claro. «Ninguén vai decatarse do postizo», dicía o oculista. Pero a Padín o que lle gustaba era un ollo da cor da violeta. «Seguro que este acaeme ben», dicía Padín. E o oculista explicáballe que chamaría atención con 2 ollos cada cal da súa cor, e que aquel violeta era un ollo raro, que el pedira especialmente para a viúva dun coronel, pero que chegara tarde. A viúva morrera, na agonía non facía máis que preguntar polo ollo. Por 7 días de retraso foise sen el ao outro mundo. «Entón daramo con rebaixa», dicíalle Padín ao oculista. O oculista fíxolle rebaixa pedida, e Padín chegou a casa co ollo da cor da violeta. Ou millor dito, da vinca per vinca, que era como dicía un letreiro na tapa da caixiña. Vinca per vinca, L.Made in Germany. Isto pasoulle a Padín cando tiña 34 anos e aínda andaba solteiro. Pero a min que millor me acaía, porque era quen coidaba de nós. Era o mozo das Cortes, Tristán García. Que Deus o teña na gloria. Estivo un tempo ao servizo do señor bispo despois de percorrer o mundo na procura da súa Isolda. E como non a deu atopado, ou millor dito, atopouna, pero non era o caso, volveu e puxose ao servizo do señor bispo, e andivo algún tempo guardando gando e procurando estrume para as cortes. E un mal día morreu. Moito botamos de menos. En vida, e no tempo que eu o coñecín, sempre andaba triste e apoucado. E iso obedecía o designio do seu nome, non porque se chamase Tristán, ou sexa, triste, senón porque non dera atopado a súa Isolda como lle correspondía co nome que tiña. Nunca soubo por que lle puxeran ese nome no sacramento do bautismo, nin coñecía ninguén que se chamase como a él. Un tío de seu que traballaba como camareiro nun restaurante moi famoso de Lisboa dicíalle que en Portugal coñecía 2 ou 3 cabaleiros dese nome, e que todos eles eran ricos. Tristán foi cumprir o servizo militar a León, e ali un día nun quiosco por 2 reais mercou la verdadeira historia de los amantes Tristán e Isolda, cos namorados moi abrazados na portada do folletín. O fin é a saber quen era aquel de quen levaba o nome. Cando chegou o final da historia ca morte de ambos namorados, Tristán García verteu unhas bágoas, e dende aquela deu en matinar que andando el polo mundo atopaba unha muller chamada Isolda, e gostábanse, facíanse noivos e casaban, e vivían moi felices en Mondoñedo, de onde Tristán era natural. A todos os seus compañeiros do reximento de Burgos 38 preguntáballe se por un casual non habería no seu pobo unha rapaza que se chamase Isolda. Non a había. Había algunha Isolina solta, pero Isolina non era o mesmo que Isolda. Tristán doíase de non dar con esta Isolda, porque se non a topaba agora en León, onde había tanta familia, non a ia topar en Mondoñedo, traballando na terra. Un día mandouno chamar un sarxento chamado Recuero. Ti és ese que anda coa teima de atopar unha muller que se chama Isolda? Sí, señor. Pois en venta de baños hai unha viúva dese nome. Nova ovella. Que sei eu, coido que churreira. Ai, agora recordo. Agora venme o maxín con claridade. Éramos varias. Levábanos cara a unha nave onde había
onde se escoitaba o son, o repinico da auga. Duchas! Había unhas duchas. A min apartáronme da fila e leváronme a outro lugar. Para marcarme. Marcaronme cun número seguido dunha letra. 3260258-4S. Vos non estades marcados cun número. 8 cifras. 8 cifras. Eu sí. E debaixo ven a marca. Raza galega. Debe ser a calidade. Sí. Eu son de moi boa calidade. E moi mansiña, xa o dixen. Fago todo o que me mandan. Comigo non van ter problemas. Ningún problema. Pero sigamos con Tristán García, que tanto tiña metido no seu maxín a novela famosa de Tristán e Isolda que non puido duvidar de que aquela Isolda de Venta de Baños fose nova e fermosa. En todo caso, se era bella, tería unha filla ou unha sobrinha que a seguise no nome. E se era churreira, podía seguir co negocio en Lugo ou en Mondoñedo, onde xa era hora de que deran nos bares chocolate con churros. Tivo Tristán un permiso. E con 20 pesos que tiña aforrados tomou en León o tren para Venta de Baños. Xa naquel empalme preguntou pola churrería da Isolda. Estaba a churrería perto da estación. E a señora Isolda era aquela que estaba envolvéndolle uns churros a un señor cura. Era unha velliña co cabelo branco, fermosos ollos negros, a pel tersa e as mans moi graciosas poñendo os churros no papel de estraza e esparexando azucre por riba deles. Tristán dubidou entre falarlle ou non, pero xa levaba gastadas 47 pesetas do billete de ida e volta. Bos días. Vostede é a señora Isolda? Servidora, respondeulle a velliña sorríndolle. É que eu son Tristán e viña a coñecela. A velliña pechou os ollos e agarrouse ao mostrador para non caer. Unhas bágoas rodan polas súas meixelas. Tristán, Tristán querido, puido dicir ao fin. Toda a miña mocidade agardando a coñecer un mozo que se chamase Tristán. E como non viña, casei cun tal Ismael que era de Madrid. Tristán saudou militarmente e despacio volveuse á estación a agardar o primeiro tren para León. Cando este chegou e Tristán subía ao vagón de terceira, apareceu a señora Isolda cun paquete de churros. Doullo a Tristán e bicoulle as mans. Non se non dixeron nada. Cousas así só pasan nos grandes amores. Un día de setembro morreu Tristán de tristura. Canto lamentamos. Tan boiño que era comigo, con todas nós. Mimábanos, coidábanos, recollíanos a noitiña. Aínda lembro a súa doce voz chamando por min. Marela! Mareliña! Volve do prado! Veña, pasa! Que ricura de rapaz! Sempre marchan os millores.
día de setembro morreu Tristán de tristura. E vai Anxeliña en uns minutos e con fío mouro bordou nun pano branco estas sentidas palabras: adeus, agárdovos a todos no ceo. E puxéronlle a Tristán o pano de riba das mans cruzadas sobre o corpo, de xeito que todos os que ian dar o pésame e os que fixeron o velorio puideran ler aquela despedida. Gustou a todos a novidade, e cada vez que había morto na parroquia ian correndo os parentes do finado a encargarlle a Anxeliña o pano consabido, coas verbas bordadas que deixaba dito o morto. A Anxeliña xa tiña preparado os panos cunhas violetas miúdas, e por se o morto era neno, outros panos con cacholiñas de anxos, con azos e letras que dicían adeus, papá e mamá, por exemplo. Pero tamén os tíos, os padriños, os tíos, os irmáns querían figurarnos a deuses. E houbo neno morto que tivo nas mans 3 ou 4 paniños bordados nos que se lía adeus, meus padriños, ou lembrádevos de min, irmáns queridos. Anxeliña chegou a gañar moi bons cartos. Nen bergantes, o traballo de Anxeliña non deixou de ter as súas inconvenencias. Por exemplo, unha viúva foi encargarlle un pano para poñer nas mans do seu home e quería que o bordado dixese: perdóname los engaños con María do Souto, esposa querida. Anxeliña negouse, canti máis que aquela María era curmán súa, e avisou os fillos do defunto. Despois de mostrar a Anxeliña unhas artes impagables para a diplomacia, que xa quererían algúns ministros de exteriores, todo o bordado quedou en perdóame, Manuela. Un perdóame, iso sí, moi floreado. Non escoitaron ese ruido? Como dun enxeño mecánico que se pon a funcionar. Non é nada. Non quero pensar. Non quero saber nada. Non hai que pensar. Sigamos falando tranquilos, como se non pasara nada. Onde estábamos? Sí, en Anxeliña e os seus bordados. Cando finou o señor Benito de Lousada, que andaba polas tabernas dicindo que fora masón en Montevideo e cría na transmigración das almas, a súa irmá foi ver o señor bispo. Benito quería que no pano lle puxese a Anxeliña un bordado no que dixese: deica volta, compañeiros. El que lle parece, señor bispo? Non me parece nada. O que debía deixar dito é como íamos saber que era el. Igual, volve de can. E vai a irmá e encargou un pano no que dicía: o caso é volver, para contentar a alma do difunto e, por outra banda, non incomodar o señor bispo, que era de xenio moi rabudo. Con quen máis mostraba o seu xenio era con Padín, o home da súa sobriña Consolación. Padín, cando chegou co ollo violeta da vinca per vinca L. Made in Germany, tivo un momento de popularidade e aproveitouno para pretender a sobriña do señor bispo, que sempre estaba lendo El Conde de Montecristo. Ha excusado do tío, pero nunca o daba rematado. Cando ia polo medio xa non se lembraba do comezo e tiña que volver ao primeiro capítulo. Houbo boda e ela, nos primeiros tempos de matrimonio e como chiste, dicíalle que a ver se os fillos que ian terlle salían cos ollos da cor da vinca per vinca. Pero co tempo de sexo foiselle impoñendo nos adentros da mente. Padín, cada vez que yo dicía na cama, apertaba nela na Consolación e tiña aquilo por unha proba de amor. Quedou en estado a sobriña do señor bispo e ao seu tempo tivo un neno cos ollos claros. Pero ela non desapedía dun crío cos ollos azuis. O ano seguinte tivo unha nena, esta vez cos ollos da cor da violeta, ou da vinca per vinca L. Made in Germany. E Consolación explicaba a cousa moi ben.
Polas noites, cando Padín se botaba a dormir, metía ollo nun vaso con auga, como lle recomendara o oculista. Entón ia ela, e aproveitándose do sono do marido, poñía ollo sobre o seu ventre, mesmo derriba do embigo. Foi consello dunha meiga dunha aldea veciña. Todo se sabe nas aldeas, e isto soubose tamén. E Consolación comezou a recibir en segredo mulleres en estado que querían ter fillos cos ollos da cor do ollo de cristal de Padín. Este viu que aquilo era negocio e montou o que el chamaba unha estación de servicio. A preñada viña a poñer o ollo no ventre e dormía na casa. Por cada sesión nocturna e o café con leite e pan de mañá, 20 pesos. Algunhas veces falla o experimento, pero moitas outras non. Que cando a min me trouxeron ao lugar que viña da feira de San Froilán, xa vía xogando nas leiras de por ali nenos con fermosos ollos da cor da violeta. Misterios dos antollos das mulleres. Moito enfadaba o señor bispo a toparse cun rapaciño ou unha rapaciña cos ollos da cor da violeta. Poñíao fora de seu, mesmo como se atopase co diaño. Só soportaba o seu barbeiro que tamén tiña os ollos da cor da violeta, pero dun violeta moito máis escuro. Era lóxico, porque xa tiña os ollos así denantes de que Padín atopara o seu de cristal. Ben, o señor bispo soportaba o seu barbeiro cos seus ollos da cor da violeta ata que aconteceu un feito lamentable. O bispo afeitábase todos os días por man deste barbeiro, que era San Cristán de Frades, e era un home moi burleiro. O señor bispo, en canto lle enxabonaban a cara cunha espuma de pasta que lle viña de Barcelona en botes de quilo, adormecía. Entón o barbeiro San Cristán bailaba diante do bispo, sacaba a lingua e botaba a man ás súas partes dicindo mansiño: "Quiquiriquí, quiquiriquí". Nunha destas o bispo espertou e ollou o barbeiro San Cristán que bailaba flamenco, o brazo dereito en alto e o esquerdo erguendo a chaqueta sobre o cu. O bispo brincou do sillón alporizado, colleu unha das navallas que eran da súa propiedade e se o barbeiro non fuxe hai un caso de morte a mans dun bispo. O barbeiro foise unha temporada e o bispo afeitábase pola súa man. O curioso era que tiña que enxabonarse sentado, porque enxabonándose adormecía. Logo espertábase, dábase outra man e xa podía pasar a navalla. Un día de San Francisco, o bispo foi de visitar os frades cos que estaba de San Cristán o barbeiro das Burlas, que xa retornara do desterro. E aínda que se excusaba entre unhas mulleres e os dous leigos, que eran dous gordos colorados, o bispo ben o viu e foise cara a el irado. Pero no camiño debeu virlle a razón da calma que pedía o seu cargo e detívose a unha vara do San Cristán. Pero os que estaban perto ben oíron como o bispo lle dixo burleiro: "Maricón!". Ben, iso é o que contan, pero eu non o creo. Parecería que dixera iso, pero diría outra cousa, verbigracia, excomuñón. Ou en tal caso diría o en latín, que sempre soa millor e pode pasar: "Maricus mariconis". Aínda que a verdade é que tamén en latín maricus mariconis máis ben parece galego de burla que verbas de liturxia. E como se dirá cabrón en latín? Capro caprones. Tamén é teima do latín en semellarse ao galego. Agora sí. Están chamando por min, facéndome señas. Escóitase. Non moi ben porque están lonxe, pero escóitase: "Pasa para aquí, pasa para aquí". Teño que ir, pois non quero que se enfaden. A miña natural mansedume non me permite facer outra cousa. Sinto non podervos rematar de contar a historia do señor bispo de Mondoñedo, pero insisten en que me dé a presa. Non sei onde me queren levar.
E prefiro non cavilar moito niso. Vou rematar a historia que estaba a contar. E que se fastidien un pouco. O San Cristán morreu. Estaba na eira axudando a capar 2 porcos cando lle veu un vómito de sangue e quedouse nel. Pouco despois morreu o señor bispo. Eu fixen por ver o corpo do tonsurado e cheguei a tempo de ver o cadáver embalsamado no ataúde, na capela ardente, na que entrei sen que ninguén se decatara, cando non había persoa ningunha polo lugar. A cara fraque, cadrada, morto estaba. Pero a boca, mesmo parecía que ia soltar fala. Parecía que morrera cando ia dicir algo. El que querería dicir o señor bispo de Mondoñedo denantes de dar a alma a Deus? Tentei poñer a miña boca como estaba a boca do señor bispo. Pareceume que o conseguía e falei, bufando por entre os beizos e saíume: maricus mariconis! O latín célebre! Vaya, mira que lle durou a rabexa ao señor bispo de Mondoñedo. Marcho xa. Non podo demorar máis. Foi moi emocionante pasar estes momentos de espera con vostedes. Non sei se nos volveremos a topar. Se cadra, sí. E xa o saben, se ven moitas como a min, chamen forte. Marela! Eu decatareime e irei mansiña onde me chamen. E farei obediente o que me manden. É o meu xeito de ser e non o podo remediar. Compréndenme, verdade que me comprenden? Somos así, mansiños e ben mandados. É unha das características máis preciadas da raza galega. Lembran? Adeus, amigos.